Ay, Lucy, ¿qué ve en casa un bo polviño do Carballiño cun bo viñiño do Ribeiro ou que, Carmen? Como claro que sí. Me, eu dicía, eu, son as, que hora é? As 4 e cuarto, máis ou menos, é que non teño o reloxo en hora, máis ou menos da tarde, inda tes pulpo e inda está xente pedindo. Inda xente está pedindo e seguiremos cocendo para a noite tamén. Ah, mira. Pero, a ver, ímolo ir cortando, non é que se xa para nós, pero mentre xe vamos preguntando, ti eres do Carballiño e, espera, que vou meterme por aquí, a ver, aí está, por aquí, é que non escoito nada polo pinganillo, entón, mira, apañamos, quito o pinganillo, vale. Digo eu, do Carballiño, pero de Arcos, de Arcos. De Arcos, de Arcos, nacida en Arcos. Non me digas. E meus pais tamén, meus sogros tamén, xa eran pulpeiros iles. Ah, isto entón é de familia. É todo, isto é familiar. Dicíasme antes naciches nunha caldeira. Sí, nací nunha caldeira, miña nai levábame con ela ás feiras. Non me digas. Eh? Pero xa de cativiña. De cativiña de todo. Non é como agora que hai guarderías e eso, pero... E entón antes... ti xa aprendiches de cativiña. Bueno, aprender... Fun aprendendo pouco a pouco. Que ten o polvo de Carballiño que non teñen o resto? Pois é, pois, moi boa calidad. A ver, os pulpeiros xa lle sabemos o punto. E iso é o principal. A ver que me vou poñer deste lado, que senón non se che ve nadiña. Aí está. Ahora sí que estamos, ahora estamos. Digo eu, a estas horas a xente ainda come pulpo, dicíamos antes, porque o día o pide, non? Sí, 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 o día pide, come ou non, como a mañá. A xente a mañá era cando máis come. Ora a xente xa, algunha xa vai botar a siesta do viño que bebeu. Bueno, ti aquí dalle que dalle. Trouxeches a familiares contigo para axudarse? Trouxen a familiares, trouxen ao neto e ao primo. Ai, que ben, que siga a tradición, Carmen. E a tarde, pois, virá o meu fillo e virá outra neta. Non che dá justo velos contigo. Hombre, eso é unha maravilla, de verdad, que siga a tradición, xa imos na cuarta generación. Oh, que bonito. Mira, eh? Bueno, Carmen, moitísimas grazas, imos ir falando por aquí con unha xentiña que vexamos. Ai, que rico pulpo, eh? Despois probámolo fora de cámara para que non pensen que son unha larpeira. Bueno, tranquila, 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 vinde despois. Bueno, antes de despedir, vide por aquí conmigo, aquí estamos. Mirade, oi, mirade a quen me atopei. Bueno, José Turbegal, que raro que esteas tendo unha festa. Sí, a verdad que sí, eh? Xa comentamos antes que é a primeira do ano. E comendo pulpo, que mellor. Hombre, en boa compañía, cun pulpiño, cun ribeiro, nada que envidiar a ningún lugar do mundo, ademais. Mira, el que é un home festeiro escolleu aquí a feira do viño de Ribeiro. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Vamos a crear unha polémica. O Alvariño aínda falta 2-3 meses. Tamén estaremos ali. Vale, pois nada, moitísimas grazas. Despedimos aquí con este grupiño. Vide que despedimos aquí. A ver, chicos, ¿de dónde vides? De Madrid. Ay, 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 que tenemos que cortar. Mandad ahí un saludo a quien que irades. ¿Cómo ibas a celebrar el día de Anai? Hola, hola, pues nada, mañana iremos a comer juntos, todos en familia, alrededor de mamá y fenomenal todo. Venga, muchísimas gracias. Despedimos con vos. Adiós.